Entón, en primeiro lugar, no mes de xaneiro estrenou un dos teus proxectos máis importantes, que é un documental da migración de Centroamérica a Estados Unidos, non? Titulado Detrás do muro. Que foi o que incentivou a súa decisión para realizar este traballo sobre esta temática en concreto? Pois foron varios motivos. Xa levábamos varias reportaxes, máis que documentais, reportaxes feitas pro intermedio, que se resumían sempre en emisións de 14 minutos ou 12 minutos, pero xa viramos en varios lugares do mundo, en varios continentes, as situacións que pasan a xente que ten que emigrar, pois ou ben pola guerra, incluso fixéramos un reportaxe de xente que tiña que xa desplazarse dentro do seu propio país por mor do cambio climático, que fóramos a unha illa de Oceanía. Entón, na derradeira reportaxe que fixen antes desa documental, lembro estar vindo no avión de volta para casa pensando, home, fixemos este tipo de documentais, é dicir, temos contado historias de migrantes en todos os continentes que hai no mundo, agás no único co que temos un idioma en común, o castelán. E a min apetecíame facer unha reportaxe sobre xente que se transmite moito mellor o que pensan e o que sinten a xente, a audiencia do programa por falarse en español, tamén porque hai unha relación moito máis íntima entre España e Latinoamérica que ao mellor con outros continentes, e tamén porque quería facer entrevistas sin precisar dun traductor, que sempre se perden moitos matices. E esa foi un pouco a primeira motivación. Eu xa coñecía a historia das migracións de Centroamérica a Estados Unidos, tiña lido e visto documentais ou reportaxes sobre el tren de la bestia, que tamén salía na nosa documental, e cando casaron as dúas ideas na miña cabeciña, pois cheguei e propuxenllo a miña xefa, a Carmen, e díxome que pa diante. En principio ia ser outra reportaxe máis para o intermedio, pero vimos que había moito material, que había posibilidades de estar ali máis tempo do que podemos dispor durante a emisión, por iso fomos no verán, e acabou sendo o que foi unha documental dunha hora, dicías un dos traballos máis importantes da miña vida. Eu diría que é o máis importante. Para min, personalmente, creo que foi a miña maior experiencia profesional. Vale. Como foi o proceso de preparación dese documental? Que parte foi máis difícil? Como sacar unha zoca da lama. Eso foi un parto. É difícil porque, por motivos varios. O intermedio non é un programa de documentais, polo tanto non hai orzamento que se adique a este tipo de formatos, logo os cartos había que buscalos fora. Os primeiros cos que contactamos deixaron os medios tirados cando xa quedaba pouco para viaxar, pero, por sorte, o intermedio ten moi boas relacións con moitas ONGs e eu coñecía moi ben como traballaba Save the Children, decidín poñerme en contacto con eles a última hora prácticamente, dicendo, mira, pasounos isto, eles entenderon perfectamente o que queríamos facer, eles estaban capacitados para axudarnos a facelo, chegamos a un acordo rápido e, cando nos dimos conta, estábamos montándonos no avión, pero sempre é difícil organizar unha viaxe de 8 persoas, moito material técnico que vale moito diñeiro a un país donde a seguridade non está garantida en ningún momento. Entón, antes de viaxar, hai que garantirse a seguridade, hai que saber a que sitios podes ir, a que sitios non podes ir. Entón, eso costa bastante traballo, pero tamén é algo precioso, é parte da nosa profesión. O inicio da túa carreira no programa Caiga quen caiga xa desarrollou proxectos solidarios en África e en América do Sur. Como compararía a situación das migracións en outros lugares do mundo coa de Centroamérica? A ver, son comparables e non o son ao mesmo tempo. Non son comparables dende o momento en que son realidades moi distintas, pero son comparables cando te das conta de que todo o mundo emigra polo mesmo. Os motivos pódense contar cos dedos da man. Escapar dunha guerra, da violencia sexual moitas veces no caso das mulleres, da violencia religiosa en moitos países, ou das hambrunas, ou das persecucións políticas. Básicamente, eses son os motivos que suelen facer que a xente deixe o lugar no que naceu, onde están as súas familias e os seus amigos para emigrar. As circunstancias son moi distintas. Por exemplo, alguén que emigre de Guatemala a Estados Unidos ten que atravesar México. Por sorte, México é un país no que se fala o mesmo idioma que en Guatemala. Pero un sirio
cando chega a Grecia e quere atravesar toda Europa para chegar a Alemania, non ten en común ningún idioma con esa xente, e iso é un muro se cadra maior que cruzar o Mediterráneo, porque precisas da axuda da xente. Entón, cada unha ten as súas particularidades. Por exemplo, os centroamericanos, que teñen de ventaxe, por decirlo de algún xeito, que chegan a maior potencia económica do mundo, é dicir, un guatemalteco, un hondureño, un salvadoreño que decida emigrar, vai a un país que sí, que agora mesmo ten un presidente que non o quere recibir ben, e que vai levantar un muro, pero que muros tamén levanta a India con Bangladesh, muros levanta España tamén con Marrocos, muros levanta Israel con Gaza, pero se pasan o muro, chegan a un país con a economía e unha cantidade de xente que fala o teu idioma e que ten a mesma orixe, que che é máis fácil poder desenvolver unha vida e conseguir o obxectivo. Un Rohingya, por exemplo, como os que contamos nunha reportaxe, que marche de Birmania, chega a Bangladesh, a un dos países máis pobres do mundo, a un dos países máis superpoblados do mundo. É dicir, a calidade de vida, a boa vida, sigue estando moi lonxe. Esa é a diferencia entre emigrar nun continente ou noutro continente. Pasa o mesmo cos africanos, se chegan ao norte, chegan a Europa. Pero claro, é que o mellor querer chegar a Europa alguén que sale, o que sei, de Uganda, ten que atravesar Sudán do Sur, Sudán, chegar a Libia, que é un inferno. O entorno do que saes tamén che condiciona moito as posibilidades de éxito a hora de alcanzar o obxectivo da migración. Por que está fuxindo a xente dos países centroamericanos? Como veu as condicións de vida nestes países como Salvador, Guatemala, Honduras ou México? Creo que unha das frases que lle dixen a un amigo cando cheguei de volta foi: "Eso é un buraco da civilización", porque realmente os principais motivos que fan que a xente emigre son comportamentos humanos arcaicos. Por exemplo, a violencia sexual é algo que está socialmente aceptado. É dicir, ninguén vai mirar mal a un pai ou a un irmán maior que saiban que violou a súa irmá pequena ou a súa filla con 8 ou 9 anos. É algo que está ben visto e as mulleres incluso calan. Se un profesor, por exemplo, se decata na clase que unha alumna recibiu unha malleira ou puido sufrir a violencia sexual na casa ou en algún sitio e lle di aos pais, sabedes que o que pasa? Que esa rapaza non volve á escola. Entonces, nese sentido, digo, do buraco de civilización. Síguense movendo, sobre todo nas áreas rurais, basicamente nas áreas rurais, por códigos de conducta que non son nin deste século nin do século pasado, no que nacín eu. E incluso tampouco do século XIX. Unha zona do mundo onde está moi marcada polo gran veciño do norte, así como para os migrantes é unha oportunidade de chegar a ese país, en gran parte os seus países teñen un certo subdesenvolvemento por culpa dos Estados Unidos e polas políticas que seguiu con estes países, sobre todo nas décadas dos 40, 50, 60, 70 e tamén nos 80. Unha corrupción galopante, unha corrupción que significa que o diñeiro que se podía dedicar á educación non se dedica á educación e, polo tanto, se non hai ONGs, hai moitas zonas do rural deses países na que os nenos non poderían ir á escola. A meirande parte das escolas que vin eran de ONGs, non eran do Estado. Eso, claro, é o principal lastre dun país. Se uns cativos non poden educarse, está claro que van quedar na mesma situación que estaban os pais. Non hai infraestructuras, non hai carreteras, non hai autopistas, tu podes ter unha leira moi grande da que sacar remolachas, pero non lle tes a quen vender, porque ao roder da túa casa a xente tamén ten remolacha, e se lle queres ir vender á cidade, pois o mellor tarda 6 horas en facer 100 kilómetros. É dicir, é unha zona na que confluen todas as desgracias que pode haber, pero se miramos por responsables, en gran parte serían os gobernos desos países. Son gobernos dunha corrupción brutal, que tuveron comportamentos moi brutais tamén cas súas propias poblacións. Aí houve xenocidios non hai moitos anos, por exemplo, en Guatemala. O dito, son zonas que os que mandan e gobernan e teñen os cartos intentan que o resto da población continúen vivindo pois como hai 400 ou 500 anos. E os problemas derivados deso son cousa súa. Cidades moi inseguras, a mí sorprendeume moito que nas portas dunha discoteca como as que podedes ir vosotros, o garda, o que en Santiago che pide o DNI, ali vai cunha escopeta ou cunha metralleta e cun chaleco antibalas. Eso é unha imaxe que pode ser moi significativa de como se vive nesas cidades. Eso é Centroamérica, un territorio riquísimo en variedades étnicas, en paisaxes,
en riquezas minerais, agrícolas, que leva sendo saqueado moito tempo e no que os seus nativos non foron capaces de atopar o xeito de ser libres, independentes e prósperos. O muro ao que se refire o título do teu documental é o que o presidente Trump prometeu levantar na fronteira entre Estados Unidos e México. Que relación hai entre isto e o gran aumento de inmigrantes centroamericanos que viaxan en masa hacia a fronteira? Mira, non é culpa túa, pero vouche dicir unha cousa. O que acabas de dicir, que é o que se dice nos medios de comunicación, e por iso ti me dis eso, é unha gran trola. É mentira. O muro, en gran parte, xa está construído. O muro que quere facer Trump apenas levantou nada porque ainda non lle deron os cartos, non conseguiu ese permiso. Clinton empezou a levantar o muro, Bush continuou facendo muro, e incluso na época de Obama se fixo muro. Agora mesmo hai muro, como que podemos imaginar, de 5 ou 6 metros de alto, como que nos vimos no documental, en zonas habitadas, para zonas que separan cidades, onde sería moi fácil pasar a fronteira. Pero despois non está construída, por exemplo, onde está o río Bravo, que é un río que bastante muro é. Hai moita xente que morre intentando pasar ese muro. Mira, chegou a haber unha emerxencia sanitaria en Texas da cantidade de corpos que chegaban ás costas deste estado norteamericano de migrantes que morrían no río Bravo. É dicir, de que hai que construir un muro para parar aos migrantes é mentira, porque gran parte do muro está feito. E onde non está feito é porque hai deserto, por onde hai que pasar 6 ou 7 días. É dicir, o muro en gran parte está feito. Despois, que chegan máis migrantes que nunca, chegan menos migrantes que nunca. Nos 3 últimos anos, son os 3 últimos anos no que menos migrantes chegaron aos Estados Unidos dende finais dos anos 70. Aí sí que había milleiros e milleiros de sudamericanos e centroamericanos que marchaban para Estados Unidos. Milleiros. A cada día pasaban o mellor 3.000 ou 4.000. Agora mesmo hai moitos menos. Que conseguiu Trump? Que esos pouquiños atraían a atención de todas as cámaras. Entón parece que son moitos máis. Que conseguiu Trump coas amenazas do muro? Pois que os emigrantes prefiran xuntarse a milleiros para facer a viaxe e así sentirse máis fortes e ter máis capacidade de presión. Pero eu, cando estuve en México, en Guatemala e Salvador, o que me sorprendeu era os poucos migrantes que se veían. E todo o mundo decía, non, é que están vindo moi poucos comparados cos anos anteriores, nos 3 últimos anos. Pero a xente pensa, como me acabas de preguntar, que cada vez van máis e que hai que construir un muro. Parece lógico que se cada vez van máis, a xente diga, bueno, ten razón o presidente dese país, hai que construir un muro. No seu país é o que pensa. Segundo os datos estadísticos, na actualidade, a población inmigrante en Estados Unidos pasou do menos do 5% de 1970 a máis do 15% actualmente. Segue sendo o obxectivo final dos migrantes cos que falou esa especie de paraíso, non? Con que soñan, ou tal vez sexan falsas ilusións? Mira, dos migrantes que coñecemos, realmente que quixeran chegar a Estados Unidos, había 2, que eran a historia final que contábamos, a de Janet e o seu fillo, que víamos como iniciaban o camiño polo deserto, e José, que era o que lle quería comprar o audífono ao irmán, que ese ao final desistía de ir. Wendy, por exemplo, o único que quería era escapar de Honduras, quería escapar de San Pedro Sula, non quería chegar a Estados Unidos. Dáballe igual quedar donde quedara, quería escapar de donde a violaron 5 veces, intentaron violar 5 veces, conseguiron 2, onde a tirotearon con 14 anos todo isto. As nicaragüenses, unha mãe, unha filla e o neto da abuela, quedaron en México DF, ainda falei aí un rato con elas, e están no México DF, non queren ir a Estados Unidos. Esa é a historia que se conta. Moitos sí queren chegar a Estados Unidos, pero moitos máis o único que queren é sair desos 3 países. E se quedan en México e aí les dan o estatus de refugiado, ali quedan. O único que queren é huir, non é tanto obxectivo. Ahora, os que queren chegar a Estados Unidos, eu creo que sí, en gran parte poderán conseguir o seu soño, coñecendo durante ese viaxe a moita xente que xa estivera nos Estados Unidos, que ao mellor estivera 25 ou 30 anos viaxando. O que pasa é que se endureceron as normas desde a chegada de Trump e agora, por exemplo, se che collen nun exceso de velocidade ou con control de alcoholemia e eres inmigrante, pois devolvente. Non podemos entender a situación dun inmigrante en Estados Unidos igual que aquí en España. En Estados Unidos tú podes ser inmigrante ilegal, é dicir, sin papeles, e ter carné de conducir,
pagar os teus impostos e incluso ter un seguro médico. Porque o que non che dá o permiso de residencia é o goberno federal, pero hai moitas cidades e estados que lles chaman santuarios, onde teñen o poder e a autonomía suficiente de ter unha política distinta cos inmigrantes. Bueno, pois moitos destos xa tiñan traballo, pagaban impostos. Falei con xente que ganaba $60.000 ao ano traballando na construcción. Un nicaragüense que coñecín en Tapachula, $60.000 ao ano, é un pastón. O gallemos outros algún día consigades gañar esos cartos. Colleron o borracho un día conducindo e devolveron. Ese tío cumpliu o seu sono. Cagou unha despois, certo. Por moito que se poida criticar que endurezan as normas e que me parece un castigo excesivo que por ir con copas de más nun coche te deporten ao teu país, que che quitan o carné de conducir ou vai a cárcel o que sexa, pero pareceme excesivo. Pero bueno, conseguiu no. É un país no que si se traballa, sí que se pode conseguir sonos. O que pasa que ahora é máis difícil, porque podes conseguir cartos, pero nunca tes a seguridade de ter unha vida firme e definitiva nese país. En calquera momento, con Trump de presidente, pode ser collido nunha redada da policía e se non tes papeles, estás de volta no teu país. Da igual que teñas fillos, que estés casada, que teñas un traballo, eso xa da igual. Entón, esa parte do sono, ahora mesmo, é máis difícil de conseguir, eso sí. Polo que viches nas mareas de xente que avanza ata Estados Unidos, cal crees que é a maior concepción errónea dos norteamericanos sobre a situación desta xente? Encontrou a moitos criminales, narcotraficantes dos que Trump afirma que van? A ver, a confusión que poidan ter os norteamericanos cos migrantes, evidentemente, polo que lles conta a televisión. Hai un dato que é maravilloso. Sabedes onde son as zonas de Estados Unidos onde máis forza ten o voto pro-Trump, o voto anti-inmigración, onde están máis instalados os movimentos supremacistas? Naquelas zonas nas que hai menos migrantes. En Los Ángeles, onde hai unha gran cantidade de latinos, incluso en Tucson, que é a cidade de Arizona máis cercana a México, de santuario, o alcalde recibe ben e incluso lles dá cartos aos migrantes para que collan un autobús e poidan ir a cada unha das cidades na que teñen os seus familiares. Onde hai medo aos migrantes é onde non os coñecen, é onde o único que saben dos migrantes é polo que ven os medios de comunicación que a eles lle gusta, que suele ser zonas do sur dos Estados Unidos, pero non das que están pegadas á fronteira, sino en zonas rurales do norte de Texas, do norte de Novo México, do norte de Arizona, que son zonas de supremacismo blanco, pero no que hai poucos migrantes. Eran zonas no que houve moito negro no seu tempo, pero marcharon dali, e agora aí quedaron pois os que votaron os negros ou esclavizaron no seu tempo, e quedou esa cultura. Pero donde hai migrantes en cidades grandes, non gañan as opcións nin racistas nin xenófobas, porque nesas cidades os migrantes son fundamentais. Collede, cando vexades unha película, por exemplo, poñovos un exercicio, para falar do que pode ser Los Ángeles, Hollywood, a gran meca do cine. Cando vallades ao cine ou poñedes a próxima película en Netflix, quedadevos a ver os créditos. Saberedes cantos apelidos castellanos hai. Nomes e apelidos. Cando vexades unha película ou un disco feito na costa este, en Nova York, ou Filadelfia, ou Boston, o mesmo, ide a ver os créditos, e xa veredes cantos apellidos non norteamericanos hai. Pasadevos por Google e mirade quen son os jefazos de Google, de Apple, das grandes corporacións digitais. Casi todos son xente de Asia, indios, xente de Bangladesh, ou basicamente inmigrantes. Estados Unidos é un país construído ca forza dos inmigrantes. Polo tanto, o concepto que poidan ter, si é negativo, é erróneo e está condicionado por un interés dos medios de comunicación e de certos partidos políticos. Non hai máis historia. Seu documental fai énfasis especial na situación das mulleres, moitas delas que están a cargo de nenos pequenos. Que se levou a seleccionar estes testimonios en particular? Dentro dos migrantes hai algúns, como chamalos, algúns colectivos dentro dos propios migrantes que son os máis damnificados, que son basicamente as mulleres e os nenos. As mulleres porque son seres de segunda nas sociedades destos países
que son vistas basicamente como forza de traballo e obxetos sexuais, non se vende moito outro xeito, como mercancía incluso, que se vende, que se pasa dunha mafia a outra. Entón queríamos ver esa parte do sufrimento e tamén a forza das mulleres, porque despois de estar ali, a casi todas as mulleres lle preguntei como sería a túa vida se non existiran os homes, e sonreían todas. A meirande parte das mulleres de Centroamérica que teñen unha vida fastidiada, na meirande parte por culpa dos homes. Primeiro probablemente fora o seu pai, porque hai moitos casos de alcoholismo na familia, suelen ser pais por primeira vez moi novos, moi novos. Pois o mellor as historias eran meu pai tiña 20 anos, era un borracho, chegaba a casa, zopaba a miña mai, entón a primeira persona que lle suele facer dano a unha muller é o seu pai. E a segunda persona suele ser alguén da familia cando empezan a cumplir 7 ou 8 anos. É moi habitual unha historia de vino un tío a casa e me violó, mi hermano maior llamou a un amigo e me violó. Entón, por eso quería contar poñerlle especial peso aí nos colectivos máis vulnerables e sobre todo nas mulleres, porque sendo as máis vulnerables, para min son a única esperanza que teñen esos países. De todos estes casos, todas as persoas que falaches, cal dirías ti que é a que máis che impactou? Non podería destacar a ninguna. Impactoume a calma e o saber estar de Lesbia, a abuela nicaragüense, impactoume a determinación e a forza que tiña Wendy, a rapaza nicaragüense, impactoume a bondade e a ignorancia de José, o rapaz guatemalteco que se daba a volta, que quería buscarlle o audífono, impactoume tamén a sensibilidade e as súas creencias religiosas tan fortes de Luis, un rapaz que perdeu unha perna caendo de la bestia, impactoume a inocencia de Janet, que collía o seu fillo e se iba a meter no deserto con un tipo que non sabía prácticamente ben quen era, pero tamén de Janet me impactou a súa determinación de, aún así, aposto por isto, porque é a única forma de que te poida dar ao meu fillo unha vida mellor. Non podo destacar unha persoa, podo destacar algo de cada unha, pero joder, se esta me impactou o Coyote, que é un tipo que se dedica a ganar miles e miles de dólares, milleiros e milleiros de dólares aproveitando esa debilidade de outra xente, pero impactoume a súa ética do traballo, a pesar de que o seu traballo é bastante criticable, pero impactoume, porque tamén conocían outros coyotes que eran auténticos asesinos, ou violadores, ou traficantes de personas, ou mafiosos. Entón, hai que estar aí, é moi difícil xulgar xente, comportamentos de outros países e de outras realidades dende a nosa perspectiva. Eso non me parece xusto. Vale, gracias. Que che parece o papel que ten México como país de paso para os migrantes, os centroamericanos? A ver, sálvase moita xente, pero polo xeral é moi criticable a actitude dos mexicanos cos migrantes. Son bastante racistas cos migrantes, a policía é casi o peor co que se poden atopar os migrantes cando pasan por México, o goberno, polo menos o que había antes, cando ainda non estaba o actual presidente López Obrador, non facía prácticamente nada por eles, ao contrario, máis ben servía os intereses de Estados Unidos. Pero vamos, é unha historia común, os migrantes son vistos como ameazas ou como ameaza ou como mercancía da que sacar diñeiro en todos os sitios. A min tamén me sorprendeu cando estaba en Macedonia, un país que non hai tanto que tuvo unha guerra, e vendo como lles cobraban as botellas de auga aos sirios, con 42 grados, camiñando por, ao mellor, 6-7 horas, se pasaban por unha casa, pedían auga e cobraba, e a xente, os macedonios, lles cobraban. Pois sí, en México tamén vemos cousas polo estilo, xente que se aproveita de xente moi necesitada, pero que en México a xente tamén está moi necesitada. Entón, o comportamento, malo, peor que noutros sitios, non. O que che dicía antes, non son quen de xulgalos. Mostras tamén o lado solidario de moitas ONG que axudan a estas persoas. Como é o traballo realizado nestes albergues e institucións que lles abriron as portas? Bueno, eso sí que merecen todo, porque na meirande parte son xente particular, sen prácticamente apoios económicos, hai algúns do Estado, pero como no que coñecimos a Wendy, pero eso adícase basicamente aos menores de idade e as mulleres embarazadas e pouco máis. O resto dos migrantes non reciben ningún tipo de atención do Estado mexicano, ningún dos estados federais que compoñen o país.
Entón, suelen ser xente particular, casi todos religiosos, a religión católica e a religión protestante teñen moito predicamento en México. Suelen ser eso, religiosos ou religiosas que se dedican a abrir esos centros. Bueno, pois sacan os cartos de onde poden, abren as portas sempre aos medios de comunicación porque saben que son a súa única esperanza de dar a coñecer o que sucede e que poidan recibir algo de axuda. Despois hai un colectivo que son as patronas maravillosas que estas se dedican a coller comida e auga e cando o tren de la bestia vai cargado de migrantes, elas van nas zonas no que o tren vai despaciño e van correndo ao lado do tren e tiranlles comida arriba ou poden eles baixar, recollen comida, danlles auga, incluso pañais pos cativos, cambianlles a roupa. Esas mulleres pareceronme maravillosas tamén esa historia das patronas. Isto é un pouco como todo. Antes vos decía que o comportamento en xeral non era bon, pero claro, ves certas actitudes que che fan ter moita esperanza. E sobre todo, un migrante pode atoparse con 10 persoas que lle queiran facer daño ou que incluso consigan facerlle daño. Pero con que se atope con unha persoa que o queira axudar, volve a recuperar toda a forza do inicio da viaxe e todas as ganas de chegar ao final, porque moitas veces o viaxe é mental, que lle pasou a José Eduardo, que salía no documental. Se ti tes unha esperanza, pero o camiño desa esperanza todo o que recibes son palos, chega un momento que perdiche na esperanza nesa propia esperanza. Entón, esta xente que lles axuda é algo maravilloso. Pero, bueno, como vos decía antes, hainos en todos lados. Hai unha española en Marruecos que se chama Elena Maleno que sempre está en contacto cas pateras que salen para saber si chegan ben ou se afunden. Están os amigos de Proactiva Open Arms intentando rescatar xente no Mediterráneo. En Bangladesh tamén coñecemos a mogollón de xente que non tiña nada, pero nadiña, pobres como eles solos, e tiñan na casa rohingyas compartindo pouco que tiñan con eles. Esa é a grandeza da nosa especie, que un dos bons fai moito máis que 10 dos malos. É tamén moi impactante a historia dun chico que, como moitos, viaxou hacia o norte na Vesta, un tren de mercancías que cruza México de sur a norte. Cales son os principais problemas cos que se encontran os migrantes polo camiño? O principal problema con que se atopan é a violencia, sobre todo violencia de delincuencia organizada. México é como un pasillo de droga, de armas e de outro tipo de sustancias de cara aos Estados Unidos. Entón, o territorio está moi controlado por grandes corporacións mafiosas, das máis importantes do mundo, que consideran que todo o que pase por o seu territorio é mercancía. Incluso nós tiñamos que ter en certo sitio permiso dos mafiosos para poder traballar, pois senón... Entón, a delincuencia dos delincuentes comuns, que os ven, sacanlles as zapatillas, saben que levan algo de cartos, o teléfono móvil. Moitas veces a policía secuestra un grupo de migrantes para venderllo ás mafias de narcotraficantes. Escoitei historias de grupos de 40 que iban no tren, unha emboscada de policía, baixábanos, tiñanos durante 2 días nun cuartelillo en as condicións de merda, sin darlles de comer, sin deixarlles ir ao baño, zoupando neles, violando nas mulleres, e cando se esgotaban de facer eso, pois nada, chamaban os narcos e vendíanlles por $1000 cabeza, como se foran ganado, vendíanlles a esta xente. Entón, ese é o principal problema, o da violencia, que morren a centos, a milleiros cada ano. En México morren máis xente que en Siria en anos de guerra. É unha brutalidade o que pasa nese país. Moitas veces os migrantes son utilizados de diversión para xogar como se foran a la caza del zorro, por exemplo, como xogarían os ingleses. Os máis cativos sacanlle os órganos para alimentar o mercado negro que hai nos Estados Unidos de órganos vitais. É demasiado sórdido todo o que acontece ali. Entón, a violencia, pero nas súas peores e máis variadas expresións. O último paso de todos eles ocorre ao final do traxecto, na fronteira. Como ve persoalmente a actuación de individuos que se dedican ao tráfico de persoas? Insisto, a min cústame moito xulgar a xente que vive nunha realidade, nunhas circunstancias, unhas condicións distintas ás miñas, unha escala de valores completamente distinta ás nosas, unha educación completamente distinta. Dende fora, pois son uns cabronazos que se aproveitan das necesidades de xente para gañar cartos. Dentro das traficantes de persoas coñecín algún do que non teño nada
malo que lle pode decir, coñecen a outros que son auténticos delincuentes. Auténticos delincuentes. Pero claro, de que familia veñen? Como os trataron os seus pais? Que foi o que viron ao rededor? A que anos colleron por primeira vez unha pistola? A que anos o mellor alguén do pueblo lle dixo ou matas a ese ou mato a túa familia? Quen somos nós para xulgar esas vidas? De todas as persoas as que entrevistaches ao longo da viaxe, mantés contacto con alguna delas? Sabes o paradeiro ou como están? Sí, Luís está en Guatemala, recuperou a universidade, que fixera o primeiro curso. Wendy está en México DF, nun albergue dunhas monxas cuidando da súa filla. A nena vai a unha guardería e Wendy operouse esta semana do disparo que tiña aquí. Non se vía ben na documental, non quixemos amosalo. Recibiron un disparo no ollo, por iso tiña aquel flequillo. Entón esta semana reconstruíron o oso ao redor do ollo, xa pode ir sin flequillo, ten o ollo así pechado. Cando acabe de recuperarse xa lle porán un ollo de cristal. Janet e Kevin chegaron a Los Ángeles 7 ou 8 días despois de que estiveramos con eles, e a José Eduardo perdimos a pista. José Eduardo, o rapaz máis teimado de todos, o máis ignorantiño, que polo menos tomou a boa decisión de volverse, porque senón ia morrer no deserto. Pois compramos un telefoninho móvil barateiro e tal, conseguimos billetes de autobús para que baixara outra vez a Guatemala. Estuvemos en contacto con él, e cando cruzou a fronteira de Guatemala aí xa lle perdemos a pista, nunca máis volvemos a saber del. E despois Lesbia, Jocelyn e Travis teñen xa o estatus de refuxiados, están vivendo en México DF. Travis está indo á escola, Jocelyn hai 3 semanas que conseguiu traballo con ACNUR, e Lesbia está a piques de conseguir un traballiño tamén. Así que, ben, polo xeral, van ben. En canto ao futuro, como pensa que se debe solucionar esta situación tan dramática para tanta xente? Hai que poñer unha primeira pedra, porque se non poñemos esa pedra non hai nada máis que se poida facer. Calquera política xenófoba ou racista necesita de población xenófoba e racista que acepte esas propostas dun partido político e incluso que a chegue a convertir en partido de goberno. Entón, como se pode evitar iso? Educando. É o único que se pode facer. Educando en que somos distintos, pero somos iguais. Educando os nosos fillos en que non hai que ter nin medo, nin nada, nin ningún sentimento negativo hacia ninguna persoa simplemente porque sexa ou doutra raza, ou doutra etnia, ou doutra religión, ou doutra ideoloxía política, ou doutra raza distinta a nosa. O día que consigamos que un 60-70% da poboación este de acordo con esos valores que non son subxectivos, senón que están basados na Declaración de Dereitos Humanos, no día que conseguimos que un 60 e pico, 70% da población acepte eso como real, como o mellor xeito de vivir neste mundo, os Santiago Abascales, as Marie Le Pens, os Muros, os Donald Trumps non terán nada que facer, porque serán líderes dunha panda de frikis que non representarán unha porción importante da sociedade. Por iso que hai que ter educación, basicamente. Dende o noso papel dos medios de comunicación e de xornalismo, pois non xogar con isto. Non xogar con isto. Non entendo como pode ser que en España vexamos moitas máis horas do que pensa Donald Trump dos migrantes que dos motivos que teñen os migrantes para ir ao país de Donald Trump. E iso é o que pasa cando ves a televisión. Pero vamos, basicamente iso, educación en valores. Que mensaxe daría a todos nós, xente xove, en canto a nosa actitude e nosas accións agora e no futuro ante unha situación tan terrible como que ocorre a diario a miles de millóns de emigrantes en Centroamérica, no Mediterráneo e no resto do mundo? Pois mira, o mesmo que che acabo de decir, que o teu inimigo nunca vai ser alguén por motivo da súa cor, será por outros motivos, e pode que teña outra cor, pero non vai ser ese motivo. Hai que outra cousa vos iba a decir que me parecía interesante de cara aos mozos. Me cago no corono. Ai.
Viaxar é importantísimo. Coñecer outras realidades é importantísimo. E que pensedes unha cousa, vos nacestedes nun mundo que, mal que ben, vai ben. Non se vive mal en Santiago, fame non pasades, non tedes que traballar pola mañá antes de ir á escola, non tedes que traballar recollendo, cortando leña ou carretando rebaños po curral ou pa ir cando vides do colegio e tal. Meu pai sí que o facía. Meu pai non podía ir á escola cando quería. Meu avó, de 9 irmáns, 7 acabaron fora da casa. 5 en Latinoamérica, 2 en Madrid, 1 en Barcelona. Nos anos 50, en Líbano, un país que ahora nos parece un inferno porque hai guerra e hai pobreza, nos anos 50, nos puticlús, nos bares de alterne de Líbano, sabedes de onde eran as rapazas? A onde se ian buscar? A España. Porque nos anos 50 España era pobre de solemnidade e engañaban as rapazas igual que as engañan agora os españoles, engañan as rumanas dicéndolle vente para España, vas ter unha carreira artística e acaban de esclavas sexuais. Pois que pensedes un pouco neso. Tamén, unha apelación á conciencia e á culpabilidade que non me gusta moito, pero a veces é o único xeito de convencer a alguén de que algún día podemos estar nesa mesma situación. De feito, na entrevista, Jocelyn, a nicaragüense, que era de familia bien en Nicaragua, que non é habitual, cando lle preguntei que conclusión sacaba, decía esa: tratad bien a los migrantes, porque cualquier día nos podemos convertir en uno de ellos. E eu, acompañando os migrantes, sei das necesidades dos migrantes, entón a min eso axúdame. O ideal sería que non faga falta coñecerse de primeira man para estar concienciados de que non se pode poñer obstáculos aos migrantes, todo o contrario, que deberíamos botarlles unha man. Entón, os novos sí que vos digo eso, que se iso non é suficiente para darvos conta da importancia ou da situación na que están, que igual que agora estamos ben e hai 50 anos non estábamos neste país tan alá, quen nos di a nosotros que dentro de 50 anos que vosotras teredes 60, 70, os vosos fillos non terán que emigrar? Pois eso é algo que creo que nos acostumamos demasiado a esta vida cómoda que temos na España de hoxe en día.